Extraña visita. Quen virá hoxe visitarme? Unha velliña que soa estaba sempre desexaba ter compaña e todas as noites, moi triste e rechumida, sentaba a fiar agardando visita. Ela fiaba e fiaba e agardaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Unha noite tormentosa pasou esta extraña cousa. Pasou que o moucho uleou. A porta desfechou. Entrou un par de grandes pés planos que quedaron plantados diante da randeira. A velliña dixo: Que raro que acaba de entrar. Pechou dun portazo e púxose a fiar. Ela fiaba e fiaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Entón o moucho uleou. O vento zoou. A porta desfechou. Entrou un par de pernas fracas e peludas. Que pelos! A velliña dixo: Que raro que acaba de entrar. Pechou dun portazo e púxose a fiar. Ela fiaba e fiaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Entón o moucho uleou. O vento zoou. O raio escintilou. A porta desfechouse. Entrou un enorme cu gordo. Que gordo está este cu! A velliña dixo: Que raro é o que acaba de entrar. Pechou dun portazo e púxose a fiar. Ela fiaba e fiaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Entón o moucho uleou. O vento zoou. O raio escintilou. O trono retumbou. A porta desfechouse. Entrou un van estreito cunha barriga branda, moi branda, demasiado. A velliña dixo: Que raro é o que acaba de entrar. Pechou dun portazo e púxose a fiar. Ela fiaba e fiaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Entón o moucho uleou. O vento zoou. O raio escintilou. O trono retumbou. A choiva caeu. A porta desfechou. Entrou un par de xigantescos ombreiros con dous brazos colgantes. A velliña dixo: Que raro que acaba de entrar. Pechou dun portazo e púxose a fiar. Ela fiaba e fiaba e agardaba, pero a visita non chegaba. Entón o moucho uleou. O vento zoou. O raio escintilou. O trono retumbou. A choiva caeu. A candea apagouse. A porta desfechouse. Entrou unha horrible cabeza con dous ollos saltóns, os dentes tortos, o pelo revolto e un moco colgando. Que moco máis noxento, verdoso. Por que tes eses grandes pés planos? Preguntou a boiña. Moito camiñar, respondeu axiña a rara visita. Por que tes esas pernas tan fracas e peludas? Preguntou a dama. Moito correr, rosmou o espantallo con voz inhumana. Por que tes ese enorme cu gordo? Insistiu pasmada. Moito sentarme, moito sentarme, respondeu o estraño con gran gargallada. Por que tes ese van tan estreito e esa barriga tan branda? Quixo ela saber. Moita fame, moita fame, choromicou o tipo, farto de responder. E por que tes, dime, os ombreiros tan anchos, os brazos tan longos, a cabeza tan horrible, os ollos saltóns, os dentes tortos, o pelo revolto e un moco colgando? Para atraparte e devorarte, bruou o monstro aquel, que se estaba cansando. ¡Ah! Enérxicamente, a anciá negou. Nin falar diso nada, iso sí que non. Eu ao meu convidado non que lle daría esta porcallada. Son fraca, osuda, reseca e vella. Non preferirías tomar torta de mazá? Nun retrinco arranxou a mesa con pan e froitas, ovos, touciño, café, chocolate e a torta de cereixa. Sentou ao seu convidado en sitio de honra. Limpoulle os mocos, peiteoulle o pelo, quitoulle a roña e ata o cheiro. E dende aquel día, esa velliña xa non volveu fiar agardando visita, pois todas as noites, sempre puntual, volve o seu amigo moi limpo e formal. E colorín colorado, este conto está rematado.